Na segunda presentación de Francisco Peña Garicano, ca que remataremos o bloque de xenética e da mañá do xoves, aí fará unha abordaxe práctico da xenómica. Procuráronselle, se lle trasladaron datos de un par de explotacións galegas que levan traballando tempo ca xenómica, e con eles intentará analizar a evolución destas granxas desde que usan eses datos, o progreso xenético que se acadou nesas explotacións. E ao rematar as súas tres presentacións, haberá un turno de preguntas e un debate sobre eses temas, sobre a xenómica.